E temos que falar de epilepsia. Esta fin de semana, o día 24, celebrase o día para conmemorar a loita, evidentemente, non conmemorar o propio trastorno, senón a loita contra esta enfermedade. E o traballo que fan entidades, por exemplo, como a Asociación Coruñesa de Epilepsia, que preside Carmen Linares, coa que imos falar nos próximos minutos aquí, en Clave Social, en Radio Culleredo. Carmen, moi bons días. Hola, ¿qué tal? Muy buenos días. Antes Muchas que gracias nada, por darnos esta oportunidad. moitísimas gracias. Ao contrario, para nós é unha honra poder traballar con entidades como a de vostedes que, bueno, pues levan moito tempo. Canto tempo leva aquí na comarca, na Coruña, a Asociación Coruñesa de Epilepsia, Carmen? Pues ya lleva 10 años. Lo que sí, antes tenía otra directiva, hace un año que se renovó totalmente lo que es la directiva de la asociación y bueno, la verdad es que le dimos otro cambio de aires, lo airamos un pouco. Imagino que en todo caso os motivos son os mesmos. Por que xurde? Por que veían vostedes a necesidade de crear e de poñer en marcha unha asociación como esta? Pues mira, lo que se ve es algo que pasa en casi todas las asociaciones. Cuando de repente tu hijo o tú mismo tienes una crisis de epilepsia, después tienes otra y eres diagnosticado que tienes epilepsia, pues el neurólogo te dice lo que puedes hacer, lo que no puedes hacer, pero poco más, claro. Y todos necesitamos un apoyo, pues en mi caso, por ejemplo, fue mi hijo con 11 años, empezó a tener crisis epilépticas y además que con la medicación no iban. Entonces, yo no sabía dónde ir, yo no sabía qué hacer, no sabía cómo afrontar este tipo de cosas. Y busqué la asociación, porque la asociación es lo que hacemos es sobre todo unir a la gente y apoyarnos unos a otros, darnos recursos que muchas veces pues lo que son las autoridades sanitarias pues no los dan porque carecen de ellos o bien porque ni siquiera se dan cuenta, ¿no? Y, por ejemplo, ayer tuvimos una charla con una neuróloga en el Colegio de Farmacéuticos y yo le comentaba, bueno, fuimos a un partido, entramos a la grada solidaria del Deportivo, fuimos a un partido y hubo gente, hubo asociados que me decían que lo agradecían un montón, pero ya no por ir al partido del Deportivo, por el hecho de que fueron capaces de dar el paso de ir al partido, porque hablando entre otros pacientes epilépticos que iban, pues empezaron a decir, pues mira, a mí estos cascos me van muy bien para el ruido, a mí estas gafas me van muy bien para las luces. Y con ese tipo de apoyo que solamente se dan en las asociaciones, pues la verdad se puede llevar una vida muchísimo más plena. A min dame, Carmen, que precisamente todo isto, tener máis recursos, ter máis axuda, poder falar con outras persoas, ben posibilitado por a existencia destas asociacións e porque se coñezan, porque se normalice, digamos, para o público en xeral, para a sociedade que o mellor está allea a estes problemas, non? O que é a problemática dunha persoa que padece epilepsia, non? A divulgación precisamente, claro, imagino que está na base da celebración deste Día Nacional, do vindeiro domingo, non? Sí, exacto. O que aproveitamos para facer unha campaña divulgativa e informativa de todo o que pode rodear a epilepsia, os estigmas que ten, porque é unha enfermedade que é moi conocida, pero, sin embargo, tamén é moi ignorada, non? O xente realmente non sabe por que un pode ter epilepsia, en que consiste a epilepsia, incluso hai xente que pensa que é contagiosa, bueno, un montón de cousas. Nos aproveitamos estes días para eso. Bueno, de feito tamén dentro, pasa que se nos vai un poquinho de días, dentro desta campaña de divulgación e información colaboramos con un concello, con Cerceda, que fai un torneo de fútbol, o que existirán, se calcula que como 1000 nenos, ali desde cos nenos, como traballamos dicindo o que hai, o sea, se tes un compañeiro que ten epilepsia, pois mira, así a vida pode ser normal, etcétera. Estamos preparados a hora de, por exemplo, pois estar preto dunha persoa que sufra un brote, que sufra un ataque? Hai moito descoñecemento do que realmente hai que facer e de como tratar as persoas con esta enfermedade? Sí, a verdade é que non se sabe o que hai que facer nun momento en que eu entiendo que ver a unha persona que está con unha crisis es muy fuerte, ¿no? Impresiona mucho, eso ante todo. Pero hay mucho bulo de lo que hay que hacer, de que si hay que meter algo en la boca, que si hay que dar agua,
Y no, simplemente lo que hay que hacer es básicamente nada, acompañar. Es decir, perdonad que pasa ahora el tren por aquí, simplemente es tratar de que la persona no se dé golpes, si se está dando golpes, pues intentar poner algo debajo, nunca abrir la boca, no se va a tragar la lengua, no se va a cortar la lengua. Es más, muchas veces hay unas lesiones muy importantes por intentar abrir la mandíbula, incluso se han dado casos de roturas de mandíbula por este tema. Y no forzar a la persona a intentar, si se puede, ponerla en posición de seguridad, que es de lado, pero sí se puede, porque hay veces que las convulsiones están muy rígidos y no se puede. Y controlar el tiempo, los 5 minutos, si a los 5 minutos vemos que no sale de la crisis, sí que hay que llamar a la ambulancia, al 112. Pero en un principio lo que hay que hacer es acompañar, es tener calma, es que cuando la persona vuelva en sí dejarle su espacio, dejarle que nos diga que sí está bien, que si necesita ayuda, básicamente es eso. Y nunca dar nada, o sea, ni de beber, ni de comer, ni nada por el estilo, porque ahí sí que se puede originar un problema grave. Entendo que isto pasa como calquera outro tipo de emerxencia médica. Había que ter máis educación, máis formación, máis preparación. Eu diría, leválo aos colexios como os primeiros auxilios. Ahora está moi de moda facer a maniobra de Heimlich, ensiñar a facela, Sí. Pois tamén pois o masaxe cardiovascular, non? É dicir, Sí. Tamén isto o mellor debíamos ter todos estar un poquinho Debíamos preparados. sí. Pode pasar a calquera persoa que teñamos preto, non? Claro, é que pode pasar a calquera persona en calquera momento. O sea, eu sempre digo, mira, eu estaba moi feliz na casa da miña irmán un 6 de enero co meu neno, me levantei e dice, bueno, pues veña, xa nos vamos para casa. Llevei unha crisis epiléptica. O sea, de un momento para outro, pois dices, Dios, que fago eu agora? Claro, pois é algo que tendríamos que ter esa educación de base, non? Como si vemos a alguén que se está mareando, que já decimos, pois mira, hay que acostalo, que as pernas para arriba e tal, pois isto sería outro tanto do mesmo, saber o que hai que facer. Que eso, básicamente, acompañar e intentar que non se den golpes. Isto está, digamos, debía estar incluso un poquinho institucionalizado, é dicir, como vai neste momento a nivel de concienciación, digo, por exemplo, pues, da administración sanitaria, porque este tipo de cosas se podían coordinar coa administración educativa e a administración sanitaria e buscar, pois eso, normalizar, que a fin de contas, normalizar estas situacións e que todo o mundo pois teña conciencia de como tratar con unha persoa que necesita axuda en ese momento. Vamos por detrás ou vamos por diante en canto a preparación neste sentido a nivel, digamos, pues, das institucións médicas? Vamos avanzando na loita e na preparación contra este trastorno ou non? Non, o sea, un non rotundo e categórico. Non se avanza, non. Sempre o máximo, non? Sempre se di que non hai cartos, que non, pero mira, hai cartos para outras cousas, isto se vai dilatando no tempo, non estamos preparados de ningún tipo, nin en ámbito sanitario, nin en ámbito educativo, porque os mestres debían de ter tamén unha educación na cal podan saber o que si un neno se marea, si un neno doe, pois non sei, a cabeza, se un neno ten unha crisis epiléptica, saber como reaccionar. Pois non o sabe nadie, lles dá as pautas a seguir. Eu te digo, ademais, por experiencia, xa non miña propia, senón na asociación, na que, desde logo, non hai ningún colexio que estuviste preparado para isto, para as crisis epilépticas. É algo que, bueno, nos vamos a ponernos con eso para ir por os centros escolares, non? Para axudar a xente a comprender o que é a epilepsia e a comprender o que hai que facer nunha crisis. Aparte, Carmen, que, segundo a información que vostedes están a divulgar estes días, o trastorno afecta a moitas persoas, é dicir, máis evidentemente dos que se quixera, o galla que non afectase a ninguén, pero son moitas persoas, a nivel en España hai moitos afectados, non? Sí, a nivel de España hai máis de 250.000 afectados, pero aquí no mundo son 50 millóns,
E cada paso hai máis, porque además, bueno, a epilepsia tamén en sí, a epilepsia, vamos a ver, como te diría eu, a epilepsia aislada, illada, non? Sí que a teñen un montón de xente, de persoas, pero tamén despois é consecuencia moitas veces de traumas cerebrales, de accidentes cardiovasculares, de infeccións, hai síndromes, por exemplo, o síndrome de Dravet, que é unha encefalopatía epiléptica tamén bastante importante, o sea, é un número de poboación bastante considerable. Bueno, aquí na Coruña, creo recordar, que estou dicindo de memoria, creo recordar no que na provincia da Coruña andamos polos 5.000, É unha cifra para importante. 5.000 personas, nenos adultos. Por exemplo, te podo decir que ao hilo do que me decías antes de como andamos de preparación sociosanitaria, que solamente hai un holter para apoiar, para, bueno, facer unha proba que hai que para que seguir os ritmos tanto do corazón como do cerebro durante 24 horas, así establecer a ver se hai actividade epiléptica, se hai actividade de outro tipo. Pois solamente hai un en toda a provincia. Entonces te podes imaginar, non, como vamos. Esa falta de preparación ou de estar, digamos, preparados contra, estruturalmente me refiro, contra a enfermedade, sí. E ese descoñecemento do que falábamos ao principio que fai necesario pois divulgar, non? E celebrar pois cada ano este Día Nacional contra a Epilepsia, fai que tamén haxa estigmas sociales, esa ignorancia promove que moitas veces unha persoa que mellor pois ten determinado comportamento, determinados síntomas, sin saber que son síntomas, os outros como que fuxan ou que miren raro porque non coñecen ese o problema, non? Hai estigma social? Sí, hai un estigma social moi importante da epilepsia. Despois, bueno, a ámbitos como poden ser ámbito laboral é tremendo, O sea, bueno, hai moitos asociados que si teñen epilepsia controlada prefiren non decir que teñen epilepsia, porque saben que van a ter problemas no traballo, e que igual levan, coa epilepsia controlada, igual levan anos, pero no momento que digan que teñen epilepsia vai haber un problema. Polo estigma que hai, non? O sea, que dices, vamos a ver, se eu levo aquí traballando 5 anos, non tuve nada, que te vai importar, non? Que eu teño epilepsia ou non, é como se fora diabético, o sea, se o teño controlado e todo vai ben, pero é o estigma de decir, madre mía, é epiléptico. E como superamos eses temas con formación, con divulgación, con información, é a única maneira. Nós vemos que a única maneira é eso, con divulgación, con información, que a xente vexa que unha persoa que ten as crisis controladas, que a medicación pode ter unha vida plena, pode desenrolar tanto laboralmente como socialmente a súa entidade hasta calquera límite, como se non tuvese ninguna enfermedad. Sobre todo, eu creo que nos faría toda esa divulgación e información moitísimo máis empáticos, non? O sea, o decir, ten epilepsia, bueno, pois vale, como ten diabetes. Eu agora fago moitos paralelismos ca saúde mental, non? Antes a saúde mental tiña un estigma encima grandísimo, o sea, de feito nadie dicía, non se falaba de saúde mental, se decía, este está loco. O sea, claro, visto que os ollos de agora son tremendas esas palabras. A epilepsia, bueno, como se conseguiu sacar un pouco ese estigma e que a xente normalizase isto falando delo. O sea, falando que a xente conozca tal, pues a epilepsia pasa exactamente o mismo. E como andamos en investigación, en avances médicos e clínicos? Precisamente, canto máis se coñeza, parece, eu digo sempre, máis concienciación hai na poboación e máis presión pode facer esa poboación nos estamentos para que fomente máis investigación e se dean máis recursos, non? Como andamos de investigación e de avances? Son esperanzadores ou aínda non? Son esperanzadores, sobre todo porque cada paso no que son os medicamentos, son medicamentos moito menos agresivos, que teñen moitos menos efectos secundarios, non? Os antipilépticos de antes pois eran tremendos, non tiñas crisis, pero
casi que non podías non sei, ni falar claramente. Sin embargo, agora a medicación é unha pasada, é unha pasada. A verdade é que cada paso é millor. E despois hai líneas de investigación que sonan así como un pouco non sei, a ciencia ficción, pero de imanes, non? De poñerte uns imanes moi potentes na cabeza, que bueno, que van salindo, que pasa que o malo que ten a epilepsia é que é moi personalizable, é dicir, de feito se fala moitas veces que hai tantas epilepsias como personas con epilepsia, porque claro, na epilepsia bueno, depende xa como seres físicamente, depende se é por unha lesión, se te ven desembocado por unha infección, en que zona do cerebro teñas, unha pasada. A verdade é que a epilepsia é como moi personalizable, pero bueno, sí que hai avances, vamos un pouco pa diante, sí. Carmen Linares é a presidenta da Asociación Coruñesa de Epilepsia. Este domingo, o día 24 de maio, se celebra o Día Nacional. Vai haber moitas actividades. Teñen algunha especial preparada aquí na comarca? Sí, Coruña, vamos a estar no Cantón Grande, o número 85, altura de a Fundación da Banca. Vamos a ter aí unha mesa informativa, vamos a ler un breve manifiesto. No que diremos, pues bueno, básicamente como un resumen de todo isto que acabamos de comentar. Bueno, dentro do marco do Día Nacional de Epilepsia tamén estaba a charla que deu ante a doutora neuróloga Celia Varela Pájaro no Colexio Oficial de Farmacéuticos da Coruña, que colabora con nós, bueno, foi moi interesante, e tamén o torneo de Cerceda, no que vamos a facer, aí sí que vamos a facer unha campaña de divulgación bastante importante para aproveitar que van tantos nenos, porque, bueno, xogadores hai casi 1000, dicen, pero, claro, esos xogadores veñen cos irmáns, cos primos, bueno, queremos non deixar pasar esa oportunidade para poder informar a un gran número de persoas. Por certo, ahora estamos a falar de divulgación, pero estamos a falar tamén, o mellor esquecernos do traballo que durante todo o ano, non só o Día Nacional, pois fan entidades como, por exemplo, ACE, non? A Asociación Coruñesa de Epilepsia. Que servizos ofrece a asociación, presidenta? Sí, mira, nós todos os meses, bueno, facemos reunións de grupo de apoio mutuo. Isto de que os socios nos reunimos e, bueno, charlamos de como, bueno, temos un cambio de medicación, se nos ha ocurrido algo en relación, sabes, con algunha crisis ou con algún fármaco, ou, bueno, falamos entre nós, moitas veces falamos como nos sentimos, que eso tamén é moi importante, non? Cando ves que, bueno, a xente se pon na túa pel, eso é moi importante porque non tes o síntoma de soledad, non? Hai moita xente que, bueno, pues que vive sola e que ten crisis epilépticas, claro, ti cando falas con eles, pois veis que para eles é moi gratificante. A parte das reunións estas que te comento do grupo de apoio mutuo, facemos actividades tamén culturales, como poden ser, mira, fomos, por exemplo, a unha visita guiada á Fundación MOB de Marta Ortega, despois tamén entramos na bancada solidaria tanto do liceo como do básquet, como do deportivo, entramos tamén na fundación, vamos a partidos, fomentamos o grupo social, por eso mismo, porque nos retroalimentamos uns aos outros, non? O sea, eu non sei se podrei ir ao partido, sei se aguantarei, bueno, vente, eu levo estos cascos, comprate isto nos farmacias, a ver hasta... E ao final, pois, se atreven a facer cousas que de outro modo non serían. Temos previsto tamén facer máis conferencias, eso por suposto, porque o que, sobre todo, nos piden os nosos asociados e o que imos a facer, sí ou sí, eso está máis que claro. Faremos tamén unha campaña de divulgación nos colexios. Que se me ocurra por agora, o sea, sí. Que pode ser que... Hai moitos proxectos, eso está ben. Sí. E como pode contactar a xente, tanto os que necesiten axuda como os que mellor queran botar unha man? Pois mismo na página web da asociación ou mismo na página de Instagram, en redes sociales. Así mismo tamén temos un teléfono que, se queres, cho digo. Sí, por favor. Sí.
porque non o sabía de memoria. Bueno, estamos en directo, non pasa nada. No, estos son cousas... O tema de cine decía, madre mía. Son cousas de... Normalmente non adoita darse conta de cal é o número propio. Non... Sí, a verdade é que, madre mía, que mal. Non pasa nada. Mira, é o 636 83 3956. 636-83-3956 é o teléfono da epilepsia. Bueno, pues aí se pode contactar para eso, como digo, pedir axuda ou tamén pues botar unha man, que tamén, porque sempre se necesitan persoas voluntarias que queran aportar algo, non? Sí, exacto, esos voluntarios, por supuesto. Unha cousa que quería, se me permite recalcar, é que a asociación non é solamente para os asociados, O sea, nos damos apoio a quen quera ser socio e a quen non quera ser socio. Porque, bueno, se nos dan casos de xente que puntualmente, pues que tivo unha crisis, que ten dúbidas polo tratamento, que tenta, ven e fai unha consulta e non se fai socio. Pois perfecto, O sea, nos estamos como servicio social, non estamos solamente ao servicio dos asociados, Eso sobre todo, eso sí que quería recalcar. Estamos para axudar a todos, pacientes, familiares, amigos, todo o que poda incluir unha persona con epilepsia. O sea, sin lugar a dudas non fai falta que ser socio. Te agradece que se sea, eso sí, pero senón non pasa nada. Pois a Carmen Linares, presidenta da Asociación Coruñesa de Epilepsia, pois co gallo desa celebración o domingo que ven o Día Nacional. Moita sorte co todos os proxectos e co todo o traballo que fai a asociación, e moitas grazas por estar hoxe aquí en Clave Social en Radio Culleredo. Nada, gracias a vosotros por esta grande oportunidade, por darnos voz. A verdade é que é algo que para nós representa un montón. Desto da campaña de divulgación, pois isto é unha peza fundamental. Moitas gracias, un saúdo. Vale, un saúdo, grazas, bo día.